A miña nai morreu de Alzheimer un día de outubro. En realidade xa o fixera moito antes. Entendino aquel serán logo de comer cando me fitou moi seria nos ollos e me preguntou: "E ti quen és?" Eu xa non estaba na súa memoria, desaparecera. Eu de algunha maneira tamén estaba morto. Mas o tópico di que non morremos mentres alguén nos lembra. E outro que a literatura é memoria. Por iso cómpre celebrar estes relatos que hoxe publicamos e presentamos aquí. Porque a literatura fai memoria para as que xa o perderon. O escritor Jorge Luis Borges dixo unha vez que somos a nosa memoria. Da frase concluímos que sen memoria xa non somos. O vexo do Alzheimer, entre outros estragos, é o que fai: curtar o máis humano que temos, o depósito das lembranzas, o contedor da vida. Pero inventamos a literatura. Aprendemos a poñer palabras, unha detrás da outra, para entender o mundo e, sobre todo, para deixar constancia e tamén para conxurar a dor. A literatura, como acontece nestes contos que tendes neste volume, fai antídoto contra a dor espantosa que nos queda os que vemos como aqueles que queremos marchan. Incluso moito antes de marchar de todo, ese día que nos ven nos ollos e nos preguntan quen somos. Escribimos e poñemos os seus recordos, as súas vidas por escrito, e daquela, a elas, a eles, que marcharon antes de marchar de todo, nácenlle as e voan. A literatura serve para que voen os que non teñen as, para que a boa, que non coñeceu a neta, malia que a tiña diante, voe con ela un soño feliz de algodón de azucre. A literatura serve para que ese pai que se extraña ao verte e dicir que lle chamas papá, volva a aprenderte a conducir, volva a aprenderte a darlle o balón, volva a sorrir ou descubrirte namorado. Tendes aquí un mollo de contos que son memoria, as para voar, semánticas, liberadoras que os saca, que nos saca, a doentes e familiares e amigos e amores e coñecidos, e en definitiva a todas e a todos, cara a un reino de luz e de recordos, sí, memoria, que ninguén vai poder eliminar nunca. Porque son libro, porque son palabras artelladas dende corazóns que saben, que aman, que buscan, que se entregan. Os que saben disto, din que os doentes de Alzheimer nunca deixan de sentir o agarimo, os bicos, as palabras doces. Quizás non saiban quen llas dá, quizás non recoñezan o sabor dos beixos que reciben, pero gústalles e fai a súa vida máis doce. Este libro que tendes entre as mans é un pouco iso, un mollo de bicos, un feixe de agarimo, un ramallo de azucre entre tanta amargura. Parabéns ás autoras e autores dos textos. Non só escriben ben, ademais teñen as e voan con elas e con eles aló sobre as nubes.